O centro de día de Lousame precisa melloras. Tamén se actuará en diversos locais sociais da localidade e se traballa para protexer San Lourenzo. O Concello de Lousame segue a traballar en diferentes iniciativas para mellorar os servizos que se prestan no municipio. Un dos puntos que precisa atención é o centro de día, segundo precisou a alcaldesa da localidade, Teresa Villaverde. E os servizos hai que seguirlos prestando. Hai que facer melloras no centro de día, no pavimento, e tamén mellorar, hai que buscar o fallo que hai na drenaxe, que o hai, e o vamos a facer. Tamén buscando financiación de todos os sitios onde podes, para poder acometelos. No centro de día sabedes que hai xente que funciona ben, pero ten que estar, agora mesmo xa van a empezar unhas obras os obreros do Concello de tapar eses sitios que por capilaridade sube a humedade hacia 50 centímetros nas paredes interiores. Apuntou que se vai a solucionar esta problemática para que non volva a aparecer. Pero logo hai que ir ao que provoca eso. E, bueno, e vamos a ir, que eso sería a drenaxe, sabes? Como eso, pois temos locais sociais que vamos tamén a cometer, como pode ser o de Aldarís, ten mala cuberta, entón o falso teito está afectado, o de necesita unha actuación canto antes o de Cruído. Estou elaborando unha memoria, pedín que elaborara unha memoria valorada, para ver como se pode abordar o seu arranxo entre as opcións que se manexa e que poida desenvolvelo a cuadrilla de obras municipais. Outro punto no que se precisa actuar é en Soutorredondo. En os accesos, vamos a ir a bachear, xa o digo para que se tranquilicen, aínda que a obra veña a resolución que vai vir, pero veña en setembro e non se poda, sabes que entre que visitas, axudicas, tal, pois estamos aí. Vamos a bachear e despois se irá facendo o primeiro tramo do acceso a Soutorredondo, que está moi deteriorado. E encima, pasou o rally por aí, co cual xa vos imaginaredes. Outro dos labores nos que se fixo especial fincapé foi nos desbroces. Porque os sabemos todos pola horta que temos ao lado da casa, ou pola que ten o veciño. Esta erva outra vez así de grande. Temos traballando a xente do Obradoiro, e traballando noutro concello tamén, e cando nos toca, agora mesmo están limpando no Parque de San Lourenzo, porque vai moita xente a fin de semana ou pola semana a merendar ali, que é un espacio fermosísimo. Estou xa traballando que ese punto do concello sea un punto de interés local, o sea, natural e xeolóxico, e está traballando unha empresa facendo o proxecto porque o quero presentar canto antes. Para preservar ese espazo tan destacado en Lousame. Hai algunha sobreira que empezou a estar afectada, porque non aquí, no concello hai outros sitios en que hai unha illada moi grande, centenaria, non de 100 anos, sino a mellor 200 ou máis, e que algunha caeu. Entón, estamos indo ao centro de investigación que teñen un convenio coa Consellería para que veñan a estudiar que tratamento hai que dar, ou que lle sucede, para que non queremos que pase eso en San Lourenzo, por Dios, porque hai algún ali que eu creo que non se sabe son os que ten. Ademais de conservar en bo estado as configuracións graníticas que hai en San Lourenzo.